Principais características da comedia de Plauto, ou tamén a comedia plautina. Ben, antes de contestarmos a esta pregunta, debemos dar unhas breves indicacións sobre quen é Plauto. Tito Macio Plauto, comediógrafo latino, nacido na rexión de Umbría, escribiu un número incerto de comedias, das que conservamos 21. Os títulos máis coñecidos son, por exemplo, entre outros, Anfitrión, Aulularia, Menecmi e Miles Gloriosos. Hai máis, pódense citar, pero bueno. Ben, lembrade, Plauto nace contra o ano 250 e morre contra o ano 184 a.C. Polo tanto, cronolóxicamente, é o primeiro autor do que conservamos obras completas en lingua latina. Comezamos agora. As comedias de Plauto son paliatas, isto é, comedias de ambientación e personaxes gregos. As comedias de Plauto en particular e as paliatas en xeral non son comedias orixinais, senón máis ben adaptacións de comedias gregas, especialmente de autores da segunda metade do século IV e primeira metade do século III a.C. Paramos aquí. Había dous tipos básicos de comedias no mundo romano, as paliatas e as togatas. As paliatas eran, como se di aquí, comedias de ambientación e personaxes gregos, mentres que as togatas eran xa comedias de ambientación e personaxes latinos. Vale? E outro elemento importante, os comediógrafos romanos, sobre todo Plauto e despois Terencio, non crean obras de teatro ex novo orixinais, senón que máis ben traducen e adaptan obras gregas, vale? Isto é moi importante. Seguimos. A comedia grega desta época, é dicir, da segunda metade do século IV e primeira metade do século III a.C., a comedia grega desta época caracterizábase, entre outras cousas, por ubicar a acción dramática en Atenas e por tramas onde o amor desenvolvía un papel moito importante. Non había ningún tipo de crítica persoal ou social, e os autores buscaban unha axeitada caracterización dos personaxes. Polo tanto, este é o modelo do que parte Plauto. As comedias de Plauto veñen caracterizadas por unha serie de modificacións sobre os modelos gregos na procura de máis comicidade, que é o grande e último obxectivo que persegue este autor, facer rir o público. Vale? Entón é importante, Plauto modifica os seus modelos buscando facer rir máis, é dicir, buscando aumentar, incrementar a comicidade. Estas modificacións pódense resumir na seguinte enumeración. Primeiro, conversión en canto de partes da comedia que no orixinal grego aparecían en forma de diálogo. Algo que descoñecedes o que descoñecemos actualmente é que o teatro antigo tiña moitas partes cantadas, moitas partes onde os actores declamaban ou cantaban acompañados de instrumentos. Ben, isto evidentemente, estas partes son moito máis espectaculares. Por lo tanto, que facían os comediógrafos romanos? Aumentaban as partes cantadas das súas comedias, vale? Fronte aos modelos gregos. Por qué? Porque isto era máis espectacular e era do gusto do público. Segundo, romanización. Son habituais nas comedias de Plauto a inserción de referencias á realidade romana e itálica da súa época. Isto é algo incoherente en tramas ubicadas en Grecia con personaxes gregos, pero permite a introdución de elementos cómicos de grande efectividade para o público. É dicir, isto son cousas que saen do modelo, pero que se introducen, elementos que fan referencia ao mundo romano, sobre todo para buscar comicidade. Ben, peculiaridades de lingua e estilo. Hai un exagerado desenvolvemento das comparacións mitolóxicas. A moito frecuente presenza dos motivos da transformación dun personaxe noutro e da identificación dun personaxe con outra persoa ou animal, é dicir, a confusión, vale? Un personaxe aparece facéndose pasar por outro,
ou ben atribúense a un personaxe características dun animal. A personificación de obxectos ou partes do corpo sen identidade propia. Ben, outro punto. Expansión de determinados motivos e papéis. A ampliación dos diálogos e monólogos, que provoca moitas ocasións inverosimilitudes nestes. É dicir, a partir do diálogo ou dun monólogo original que fai Plauto, auméntao. Para que? Para introducir máis gags, máis elementos cómicos que lle interesan. Isto o que produce é que ás veces que se perda a coherencia interna da obra. Desenvolvemento do papel do escravo, que nas comedias de Plauto chega a ser o auténtico motor da comedia. Por que? Porque o escravo dá máis comicidade. Permite incrementar a comicidade. Por iso o papel do escravo está sempre aumentado nas comedias plautinas. Reducción e supresión de determinados elementos da trama. É o contrario de todo o que vimos dicindo. Evidentemente, por unha banda incrementa e introduce novos elementos, pero por outra banda elimina aqueles que lle dan menos xogo cómico. Recorre a contaminatio, isto é, a utilización de máis dunha comedia grega como modelo. Isto, na antigüidade, foi un dos aspectos máis criticados das comedias de Plauto. O feito de que non seguira, por dicírmolo así claramente, o feito de que non copiara unha soa comedia, senón que para cada unha das súas comedias, ou en moitas das súas comedias, o que fai é tomar elementos de distintas comedias gregas. Finalmente, nas comedias de Plauto non hai suspense. O público sabe dende o principio como vai rematar a obra. Isto é debido a que o que importa na comedia é os efectos cómicos e non a trama. Así pois, quedavos explicados cales son as características básicas das comedias de Plauto.